Continúan mellorando os datos de turismo e todo fai crer que en 2024 superaránse as cifras de 2023. Ademais do aumento de visitantes, desde a Xunta de Galicia destacan o incremento da calidade. Máis de un 32% dos visitantes que temos proceden do exterior, son visitantes estranxeiros, nunca hubo tantos visitantes estranxeiros que se achegasen a Galicia. E hai que ter en conta que son os visitantes que máis gastan, en torno a 150 euros diarios, e isto pois, está producindo que a actividade turística pois, xa xenerase o ano pasado nos hotéis como 470 millóns de euros de beneficio, solo nos establecementos hoteleiros, e que no que vai de ano, pois, sexan, pois, no mes de xullo só, pois, que sexan 58 millóns de euros, que é un 7% máis que o ano anterior. Un análise das cifras de visitantes permite concluir que a actividade turística está cada vez máis desestacionalizada, algo que se nota especialmente na provincia de Ourense. Cada vez hai máis actividade ao longo de meses que non son especialmente turísticos, como poden ser os meses de marzo, o mes de setembro, agora o mes de maio para o Camiño de Santiago, que foi o mellor mes, foi mellor mes que xullo, e que tamén se está producindo unha desconcentración. Hai territorios como a mesma cidade de Ourense, a que me refería antes nos datos, a propia provincia de Ourense, ou lugares, contornas como a Costa da Morte ou Ferrolterra, que sí que tiñan un desenvolvemento turístico, pero non era o mellor tan grande como outras zonas de Galicia, como pode ser o Salnés ou as rías de Vigo ou incluso a ría de Muros Noia. Este balance positivo ven a consolidar a diversificación da oferta turística. Levamos moito tempo traballando na Ribeira Sacra e hoxe é un dos destinos preferidos do interior e dos que nos visitan, e tamén levamos moito tempo traballando no Camiño de Santiago, e tamén na actualidade agora mesmo pois se resistan máis peregrinos que nunca na historia. Pero, reitero, buscamos consolidar Galicia como destino turístico, é o 7º destino agora mesmo de España, pero sobre todo afianzalo como un destino de calidade, cuxa actividade beneficie a todos os territorios que conforman Galicia e tamén que cheguen cada vez a máis cidadáns.